Está de frío. Boas tardes, noites a todas e a todos. Moitas gracias por vir a esta nova sesión dos luns do Ateneo. Un dos aspectos máis relevantes e principais indicadores do desenvolvemento dunha sociedade é, sin dúbida ninguna, o crecemento da súa poboación. Tradicionalmente, no ámbito económico, que coñezco máis de cerca, constituye tamén un factor esencial para o seu desenrolo. A súa evolución ao longo dos anos, a súa caracterización, edades, niveis educativos, formación, son esenciais para analizar a súa situación e para definir o futuro. A poboación galega ven esmorecendo dende hai anos e ten que constituir un serio motivo de preocupación para todos nós, e por iso a sección de Sociedade Civil do Ateneo de Santiago considerou necesario plantexar este tema da man de dous reputados expertos, Antía Pérez Caramés e Isidro Dubert, a quenes queremos agradecerlle a súa disponibilidade para estar hoxe aquí e compartir este acto que reflexa, por outro lado, a súa frutífera colaboración académica e investigadora neste terreo, neste ámbito de traballo, e tamén é unha mostra da cooperación interuniversitaria no noso país. Antía Pérez Caramés é doutora pola Universidade da Coruña, doutora en Socioloxía pola Universidade da Coruña, e profesora de dita universidade. Forma parte do equipo de investigación Sociedades en Movemento, un grupo de investigación especializado nos estudios migratorios, e tamén forma parte do Centro de Estudios de Xénero e Feministas. As súas liñas de investigación enfócanse cara ao estudio dos procesos migratorios, o envellecemento demográfico e as relacións de xénero e os cuidados. Neste marco, ten desenvolvido investigacións en torno ás dinámicas migratorias recentes en España, cunha énfasis particular na nova vaga migratoria, así como tamén no retorno dos inmigrantes. Tamén ten desenvolvido traballos sobre o proceso de envellecemento da poboación galega e as novas políticas demográficas. Na actualidade está a dirixir un proxecto de investigación sobre a relación das crisis coas dinámicas migratorias e outro sobre as familias migrantes caboverdianas que residen en Galicia. Isidro Dubert é catedrático dende o ano 2010 de Historia Moderna na nosa Universidade de Santiago, onde dirixe un grupo de investigación de Historia Moderna, sendo director e fundador da revista especializada Obradoiro de Historia Moderna. É membro do Consello de Redacción de Anales de Demographie Historique. Foi profesor invitado na École de los Altos Estudios en Ciencias Sociales de la Universidad de París en 2014-2015. En estes últimos anos, as súas liñas de investigación xiraron ao redor da historia da familia, das migracións campo-cidade, da historia da vellez e o envellecemento poboacional, da mortalidade e da sexualidade pre- e extramarital. Os resultados das súas investigacións apareceron publicados, entre outras revistas especializadas, no Journal of Family History, Gender and History, Continuity and Change, Revista Demográfica Histórica ou Anales de Demografía Histórica. Recentemente editou o libro colectivo A Morte de Galicia, por Edicións Xerais, no ano 2019, e con Antía Pérez Caramés veñen dar ao prelo a outro libro, Invasión migratoria e envellecemento demográfico, dous mitos contemporáneos
Madrid, Ediciones La Catarata 2022. Por lo tanto, dos reputados expertos universitarios con amplios traballos no tema que nos ocupa hoxe, e, de novo, agradecemos a súa presencia e lle damos a palabra e a benvida ao Ateneo. Bueno, aquí hai máis eu queremos darvos as grazas pola vosa presenza nesta conferencia e tamén queríamos agradecer ao Ateneo de Santiago a súa invitación para falar dun tema que tanto para ela como para min é moi grato e parecenos realmente apaixonante, ainda que nos escoita. Chega máis, chégate máis. Muévelo hacia aí. Así? Ahora escoitase. Bueno, pois dicía que moitísimas gracias pola súa presenza na conferencia e moitísimas gracias tamén ao Ateneo de Santiago por ternos invitado a Antía e máis a min para falar dun tema que digo que nos parece a nosotros apaixonante, que ainda que hai moita xente, sobre todo no mundo no que nos movemos, que isto a demografía lles parece un pouco extravagancias, non? Pero en realidad a nosotros nos parece un tema moi interesante porque sintetiza en boa medida non só, digamos, aspectos demográficos, senón que para poder entender a demografía necesitamos da economía, necesitamos da sociedade, necesitamos da cultura, necesitamos, nese sentido, da política. Eu supoño, e Antía tamén, que a estas alturas, non, vostede cando veñan unha conferencia deste estilo, pois xa teñen na cabeza aproximadamente unha idea previa, non, do estado no que se atopa a demografía galega hoxe, ou polo menos teñen unha idea aproximada de cales son as súas eivas, de cales son as súas dificultades, cales son as súas características, e mesmo haberá quen teña pensado pois unha serie de solucións a toda serie de problemas, non? Tamén supoño, se non é moito supoñer, non, que a miranda parte de vostede pois non son lectores deste tipo de literatura especializada, sisuda, non, a que pois se analizan un pouco todo este tipo de problemas que se xenera a demografía no eido económico, no eido político e demais. Vale, todo seguro, estou convencido de todo isto, que ustedes xa teñen unha idea formada sobre a cuestión demográfica, que teñen unha idea en este sentido bastante clara, e en boa medida tamén estou convencido de que ya deben, como ya debo eu tamén, ao papel que xogan os medios de comunicación do país. Básicamente, porque nestes medios de comunicación, estes últimos anos, tense falado moito, longo, sobre os supostos efectos, isto non lle vai a extrañar a vostede, sobre os supostos efectos que que imos a padecer como país, como povo, como cultura, como lingua, derivado de ese proceso inexorable que parece que non vai a acabar nunca e que é eterno, que é o avellentamento da poboación e tamén a caída da fecundidade, é dicir, o feito de que as mulleres pois cada vez teñen menos fillos, non? Básicamente, isto témolo na cabeza porque son o que se chaman os targets, os obxectivos informativos que os media, que a prensa galega ven pulando, non? Desde comezos deste século XXI, prácticamente para que prendesen, para que fosen socialmente admitidos no conxunto da sociedade galega. O problema é como fai, tanto Antía como a min nese sentido coincidimos bastante, malia que traballamos disciplinas distintas e malia que traballamos épocas completamente diferentes, é dicir, fanno mediante a utilización de toda unha serie de ideas e de conceptos, sobre todo para poñer titulares, non, que sean moi rechamantes, que tiren a atención do grande público, que no conxunto de Europa teñen unha connotación ideolóxica bastante negativa cando non están próximas á extrema dereita. É dicir, seguro que todos vostedes escoitaron palabras como o inverno demográfico, a sangría demográfica, o devalo demográfico, non sei, ata houbo quen se inventou a Galicia baleirada simplemente copiando, non, o que se di no resto do Estado sobre a España baleirada, como se tales procesos foran, digamos, similares. Todo isto é propio, esta linguaxe é propia de unha forma de entender a demografía que se coñece nas nosas respectivas especialidades como demografía apocalíptica, é dicir, o feito de presentar a demografía, utilizala como un xogo para presentar un apocalipse que vai a chegar para ofertar toda unha serie de resultados que teñen que aceptarse sí ou sí, porque vamos a desaparecer como sociedade, porque vamos a desaparecer como lingua, porque vamos a desaparecer como país, porque somos vellos e todos vamos a morrer e a máis as mulleres non queren ter fillos. Este é un pouco o xogo que se leva adiante, non? Que significa isto? Desde o noso punto de vista, que a transmisión, non, que nos medios de comunicación se realiza de todo este tipo de avanzos que se teñen dado, non, na demografía, que se teñen dado na historia da familia, que se teñen dado en ciencias sociais, en ciencias humanas, non, ao respecto de todos estes temas, realmente non está ben comunicado. É dicir, particularmente eu penso neste sentido que necesita unha preparación que as persoas que están encargadas de transmitir estes avances non carecen. É dicir, lamento se hai un xornalista na sala, pero
sinceramente, o grosso do xornalismo galego, ao meu ver, non está, neste sentido, preparado, non teñen personal especializado para poder lidiar con estes temas, que tampouco son temas tan complicados, non? Que se lles falo así non quero que me deixan como se fora, bueno, andrómenas de historiador ou exixencias de socióloga e de demógrafa, ou esta especie de elitismo de profesores universitarios que falan por riba da sociedade porque eles teñen as claves que lle permiten comprender o presente, en tanto que os demais o padecen, non, dun xeito neste sentido bastante cego. En realidade non son andrómenas. Eu trouxenlle algúns exemplos tomados da prensa que poden ler aí de a forma na que se veu transmitindo, por exemplo, todo este problema do avellentamento poblacional, todo este problema da caída da fecundidade, da forma na que foi presentada aos lectores e que moitas veces nosotros lemos e que nos pasa totalmente desapercibida. Por exemplo, aí temos, como estou pitoño, aí temos, por exemplo, a definición, non? que se dá nun mismo xornal con un día de diferencia en dúas edicións distintas, a edición Barbanza de Carballo, por exemplo, do que é o índice da vellez. Dice que en un caso, bueno, pues que é o número de xubilados, e en outro caso dice que é o número de persoas de maiores de 65 anos. En realidad non son o mesmo. Un pode estar xubilado desde os 55, desde os 40, desde os 60, ou pode xubilarse como na universidade aos 70 anos. Quero dicir que non son quen en ese sentido de transmitir eso. Moito máis interesante, por exemplo, é a explicación que na prensa se dá, por exemplo, ao feito de que as mulleres tiñan unha maior esperanza de vida. É dicir, que a idades moi avanzadas haxa un maior número de mulleres que de homes, non? É dicir, os homes evidentemente non chegamos a vellos porque non temos estróxenos que favorezan a protección celular. As mulleres, as féminas, diga a xornalista aí, están protegidas hormonalmente contra o envejecimiento. Bueno, pues esta é unha explicación que evidentemente non é nada científica, nin nada demográfica, que bueno, é moi sorprendente. Mais sorprendente todavía é, por exemplo, cando se tratan de explicar, non, determinados aspectos sociais, non? E en este caso concreto, se eu fora da Costa da Morte, estaría terriblemente ofendido con este xornal, porque o que ven a dicir é que na Costa da Morte pois hai un baixo nivel educativo. Eso é unha idiosincrasia, é dicir, é unha particularidade, é unha característica específica dos habitantes da Costa da Morte, e o principal motivo, basicamente, pois ven sendo o feito de que teñen unha poboación moi avellentada. Por qué? Porque como hai moitos vellos, cando eran novos non iban á escola e, polo tanto, son ignorantes. E non só iso, sino que ademais emigran. E entonces, como emigran, pois deixan de estudar e, polo tanto, son ignorantes. E non só iso, sino que ademais traballan en sectores como a pesca e como a agricultura. Por tanto, son máis ignorantes todavía. Isto dice na prensa que nosotros manexamos todos os días, e en este caso concreto, xa digo, trátase de explicar a relación que, segundo o xornalista da edición de Carballo, hai entre o avellentamento, a emigración e a ignorancia. Ás veces as explicacións son todavía moito máis rocambolescas, non, neste sentido. É dicir, atopamos, por exemplo, este xornalista que trata de Félix Soria, porque asina a súa crónica, donde trata de explicarnos o por qué se produce a emigración. Entonces, básicamente, o que ven a decir é que, bueno, a emigración prodúcese debido ás legítimas aspiracións, non? É dicir, emigrar é un anseio que un ten, un emigra libremente, ninguén o obriga, e, ademais, a emigración actual hoxe non ten nada que ver ca miseria de Galicia, non, nin de broma. Aquí non hai miseria nin infame. Iso sí, con respecto aos grandes mercados de traballo que se dirixen os galegos e as galegas, caso de Madrid, de Cataluña ou do País Vasco, resulta moi curioso porque, claro, non temos o que eles teñen, é dicir, salarios altos, e, ademais, non temos aquí, di este xornalista, postos especializados, non? É dicir, que unha parte dos emigrantes realmente que marchan teñen unha capacitación profesional superior aos postos que ocupan. É certo, hai moitos en emprego, e é certo porque esta nova de 2007 ben ratificada polo feito dos estudos que levou adiante un profesor aquí da Universidade de Santiago, de Melchor Fernández, que no ano 2007 puña de manifesto que sobre estudando información que publicaba no INE, que aproximadamente a metade dos emigrantes que marchaban tiñan estudios superiores ou tiñan estudios universitarios. É dicir, evidentemente, perdíamos non só capital demográfico, senón tamén capital social e capital económico. Pero, bueno, en todo caso, esta é a explicación. É dicir, ao final, o que ven a decir é que emigra libremente. Ninguén e é unha explicación sorprendente. Verán que esta explicación xa se daba a finais do século XIX. Outras veces, as explicacións que se dan sobre o avellentamento e as implicacións económicas e sociais do avellentamento son realmente fascinantes, non? Temos esta explicación que nos dá Carlos Punzón no ano 2009, despois dunha lectura que eu supoño que é moi indixesta da Atlas Socioeconómico, que en 2009 publicara a extinta Caixa Nova e a empresa Sondaxe da
da Voz de Galicia, no que diga, bueno, que o avellentamento é maravilloso, porque evidentemente todos os vellos van a morrer e, polo tanto, iso vai a derivar en un pleno emprego, non? Este tipo de afirmacións son auténticos brindis ao sol, porque en 2009, cando él falaba así, que decía que o avellentamento era unha oportunidade para que as novas xeracións vindeiras chegaran ao pleno emprego, pois o paro juvenil estaba ao redor do 25%, é dicir, un de cada 4 mozos non tiña traballo e, ademais, como ven na gráfica de abaixo, o paro juvenil seguía subindo, por lo tanto, este tipo de informacións non teñen nin pés nin cabeza. Que quero dicirlles con todo isto? Pois, basicamente, que os medios de comunicación galegos non informan ben da realidade demográfica, polo que dicía antes, é dicir, non é elitismo universitario, non son andrómenas de historiador, nin son exixencias de socióloga e de demógrafo, senón simplemente que comunican mal, fanno con pouco tino, fanno con pouca atención, fanno dun xeito bastante nesgado, cando non abertamente ideolóxico, porque basicamente os xornais son empresas que evidentemente teñen os temas perfilados e eses temas van en función bastante dos intereses daqueles que os sustentan, señan institucións, señan empresas, non? E iso vese, por exemplo, bastante ben no caso do avellentamento, en donde dende aproximadamente 2001-2002, non, porque este é un exemplo, porque isto produces en todos os xornais que houve en Galicia, creouse unha línea informativa específica, esta está construída só con novas referidas a Galicia. Ahora, imaginen isto que supón as novas de Galicia, as novas do Estado, as novas de Europa e as novas do mundo. É dicir, a tendencia é sempre a mesma. Créase unha línea informativa, incrementase, como ven ustedes aí, a presión informativa sobre o leitor e, ademais, preséntase o tema do avellentamento sempre asociado a toda unha serie de palabras negativas. É progresivo, é alarmante, é un problema, é preocupante, é sangrante, é un drama, é vertiginoso, non nos están dicindo o que é o avellentamento, están nos predispoñendo claramente contra ele. Isto é algo que nosotros xa temos estudado, Antía e eu e todas as que participamos no libro A morte de Galicia de Xerais, e decir, se dan conta, todo comeza alrededor do ano 2001-2002, non é anecdótico, é un momento que se presenta o Plan Xerentolóxico Nacional da man de José María Aznar, e é un momento no que a venda dese Plan Xerentolóxico Nacional a nivel autonómico preséntase como unha oportunidade para a creación de emprego. Comézase ca creación de emprego e acabase ca demonización do avellentamento, da vellez e, en este sentido, dos vellos. Tamén é certo que durante este arco cronolóxico que se ve aí, boa parte das novas que foron aparecendo nos xornais relativas a emigración prácticamente desapareceron. Se non desapareceron, situáronse nun segundo plano. E isto é moi rechamante, moi curioso, porque o ano 2002-2003 é un momento que marca a fin do ciclo político do presidente Manuel Fraga. E Manuel Fraga creou ao redor da emigración un elemento central, non, dun discurso que se chamaba autoidentificación. É dicir, os galegos autoidentificábamos como galegos, entre outras cousas, grazas á emigración, e descubríamonos como galegos gracias á emigración. Gracias a aqueles que emigraron nos descubriron a Galicia, gracias que os traíamos a Galicia nos descubríamos son dos outros mesmos. Era un discurso político, autoidentificación, co que se pretendía combater, nese sentido, as propostas de autodeterminación que defendía, en este sentido, o nacionalismo. Se se dan conta, falar de demografía é algo máis que falar de números. Require, nese sentido, unha comprensión bastante ampla. En ese sentido, xa digo, é unha desaparición rechamante, porque a partir desde 2002-2003 é cando de repente comeza a aparecer como problema o avellentamento. O avellentamento é o pozo de todos os males. É o gran problema. É a gran amenaza que vai a vir. Pero, curiosamente, en 2002-2003 está comenzando unha nova vaga migratoria. A terceira que ten padecido Galicia desde 1860, a terceira, a primeira da democracia, e teñen en conta que desde 1860 teñense producido tres grandes vagas migratorias e cada unha prodúcese con unha cadencia de aproximadamente 30 anos, é dicir, son recurrentes. O cual quer decir que, desde un punto de vista económico e social, as causas que xeneran a migración nunca foron en ese sentido solucionadas. Por tanto, desde a miña perspectiva particular, e en eso creo que coincidimos Antía e máis eu, o estado actual, non, da demografía galega, que nosotros temos diante dos nosos ollos, pois evidentemente non ten ninguna relación co avellentamento. É dicir, o deber fundamentalmente débese a pegada que tivo a emigración sobre o devir poblacional, ou dito de outro xeito, débese a pegada que tivo a emigración, a marcha de homes e mulleres cara ao exterior, a non volta de unha boa parte deles, sobre o número de habitantes, de habitantes. Estas son as tres vagas das que lle falaba, é dicir, hai tres, con unha cadencia aproximadamente de 30 anos entre eles, e estes son os efectos desas vagas migratorias, non? É dicir, realmente
é precisamente da marcha de homes e mulleres novos que se produce en esas tres vagas, en esas, por menos, dúas primeiras grandes vagas migratorias, a de 1860, 1930 e a de 1950, 1975, das que vou a falar agora, que se vai a producir precisamente toda esta importancia que vai a ter o avellentamento demográfico. E iso podemos ver na perda de peso da poboación galega con respecto ao conxunto da poboación do Estado, que é o que aparece refletido aí. Iso é o que nosotros pesamos no conxunto da poboación española. E se nos damos conta, as maiores diminucións coinciden coas grandes vagas migratorias, a de 1860-1930 e a de 1950-1975. Por iso chega o avellentamento demográfico. E eu vou tratar de explicarles moi brevemente simplemente por que eu entendo que a emigración era un problema e a emigración sigue sendo un problema, pero un problema do que non se fala. Prefírese falar, xa digo, do avellentamento. Para que nos fagamos unha idea moi rápida da importancia que tivo a emigración na nosa historia, hai que dicir que Galicia, aos comezos do século XX, tiña alrededor aproximadamente 2 millóns de habitantes, para facernos unha idea. Na vaga migratoria de 1860-1930, que está aí, marcharon de Galicia aproximadamente, ou saíron de Galicia, 1,5 millón de persoas. Nunha poboación de 2 millóns de habitantes, danos unha idea moi importante. Iban a Cuba, iban a Argentina, a Brasil, Uruguai, a Porto Rico. Que podemos dicir destes homes e mulleres que marcharon? Bueno, pois que o 70% eran homes, o 30% eran mulleres. Homes e mulleres, a metade tiñan menos de 30 anos. Imaginen o que é eso. Podían ter casado, podían ter fillos aquí. E o máis importante, dese 1,5 millón de persoas que marcharon, a metade non volveron nunca. É dicir, a perda demográfica, en ese sentido, é moi importante. Podemos facernos unha idea da importancia desta vaga migratoria sobre a poboación galega se decimos, Galicia era, a comezo do século XX, a poboación galega era o 10% do total de toda a España. Case que o 40% dos emigrantes que marchaban de España eran galegos. 10%, 40% de emigrantes. Eso danos unha idea da importancia. Digamos, outro indicador que nos fala da importancia desta vaga migratoria. Se facemos un ranking de países emigratorios en Europa, ao comezo do século XX, Galicia, que non era, non é formalmente un país, era o 8º rexión europea por emigración bruta. O 8º. Pensa na cantidad de países que hai en Europa, nosotros estábamos a cabeza da emigración. En ese sentido, a pegada destas saídas, por exemplo, vai afectar a fecundidade e vai afectar o avellantamento, lógicamente. Por que o sabemos? Pois podemos ver, por exemplo, que a pegada desta vaga migratoria dos 1860-1930 ataca a fecundidade. Por que? Porque incrementa o número de solteiras. O que se chama solteiría femenina definitiva. O número de mulleres que van a morrer sen casar. Pero o que é peor, diminúe o número de mulleres casadas en idade fecunda, entre 16 e 40 anos, que é o segundo gráfico. Cae o número de casadas. O cual quer decir que vai haber a fecundidade está tocada. E non só iso, senón que aumenta o avellentamento. Non temos que agardar a hoxe, xa temos estes efectos, xa os temos fai 100 anos. Esta é a primeira destas vagas. Esta vaga remata en 1930, temos a mala sorte de ter unha guerra civil cruel, temos a mala sorte de ter os anos 40, que son os anos da fame, e eses anos da fame en Galicia cementaron unha nova diáspora que é a de 1950-1975. Para que nos fagamos unha idea do que supuxo eso, podíamos decir que foron máis de medio millón de habitantes, pero eso non significa nada, porque non medio millón ou estas grandes cantidades non significa nada. Marchou un 20% de homes e mulleres que había en Galicia en 1950. Un de cada 5 galegos, unha de cada 5 galegas marchou para a emigración. Esa é a realidade desta vaga migratoria. Que sabemos desta xente? Pois que o 80% eran homes, o 20% eran mulleres, tanto eles como a eles, a metade teñan menos de 30 anos. Que non só iso, tanto que a metade non vai a volver ao país. É dicir, estamos falando de xente que vai a marchar. Un indicador só da importancia desta vaga migratoria. Galicia era, a altura de 1950-1960, como 8-9% do total da población española. Si collemos a toda España e miramos cantos son galegos os que emigran, o 41%, 8%, 41% de emigrantes en España. É dicir, a pegada da emigración en este senso moi intensa. Os efectos destas partidas cara a América ou cara a Europa a partir dos anos 70 van a ver potenciadas a partir da década de 1970 por dous vellos coñecidos dos demógrafos e dos historiadores que teñen que ver con unha cousa que se chama a transición demográfica.
E eses dous vellos coñecidos, os demógrafos, que veñen funcionando desde hai anos, son o aumento da esperanza de vida dos galegos e a caída da fecundidade. A caída da fecundidade non se dá só en Galicia, dáse en toda Europa dende finais do século XIX. Pero en Europa vais a acelerar a partir de 1960. E en Galicia, en Euskadi, en Cataluña, en Castela, en Andalucía, vais a ver moito máis, digamos, proxectada, vais a dar con máis forza que en Europa a partir da morte do dictador, tras a morte de Franco. Fagolles un resumo agora de todo o que levo dito. Os efectos demográficos da vaga migratoria de 1860 a 1930 e de 1950 a 1975 promoveron o avellentamento da poboación galega. E ese avellentamento vai a ser potenciado polo aumento da esperanza de vida e tamén pola caída da fecundidade. Agora ben, isto non significa que a fecundidade, a caída da fecundidade, seña responsable do avellentamento. O único que fai é potenciar un fenómeno que ven de vello e que ven creado basicamente pola emigración. De feito, nosotros podemos facer un cálculo e entrar dentro do que se chama a demografía ficción. Nosotros sabemos que todos esos emigrantes e todas esas emigrantes que non voltaron en un país como Galiza, que máis menos tuvo ao longo de todo o século XX ao redor de 2 millóns e medio de habitantes, son máis de 1 millón de habitantes. E sabemos que dese máis de 1 millón de persoas que marcharon a emigración e non volveron, país de 2 millóns de habitantes, 1 millón de emigrantes. Fagan as contas. A metade teñen menos de 30 anos. Imaginemos que ese millón de habitantes quedaran no país, casaran e tuveran fillos. Seguramente serían 2, 3 millóns. 3 millóns de emigrantes, 2 millóns de habitantes. É dicir, a pegada da emigración neste sentido é moi forte. Por outra parte, xe digo, vamos a deixalo porque é demografía, neste sentido, demografía ficción. Pero é que o problema continúa porque desde o ano 2003, 4, 5 iníciase unha nova vaga migratoria que está situando, que ten situado nestes momentos fora do país aproximadamente a 300.000 mozos e mozas, a metade dos que teñen estudos universitarios e teñen estudos secundarios e son individuos capaces de desempeñar profesións complexas e demais. Pero desto, xa digo, non se fala na prensa. Cal serían os elementos que explicarían esta nova vaga a migratoria? Pois hai moitos, eu basicamente sintetizo en dous, aínda que hai moitos. Para min, ou ao meu ver, sería a mala xestión das axudas europeas. Galicia convértese en depositaria prioritaria de axudas europeas desde prácticamente finais dos anos 80, pero o que nos din os economistas, nada sospeitosos, se queremos, os da Universidade de Santiago, é que 2/3 das axudas europeas empregáronse en infraestructuras viarias, en paseos marítimos, en palacios da ópera, en polideportivos, en piscinas. Claro, todo iso feito por empresas exteriores, pues empresas que veñen de Madrid ou que veñen de onde veñen. Empresas que van a crear un emprego en precario que vai a durar 1 ano, 2 anos, 3 anos, collen os cartos, marchan e aí queda hora. Esa é unha das razóns, pero a outra, e máis importante, é que nosotros temos un tecido productivo, temos un complexo agrícola industrial que está deixado a man de Deus, ao que nunca se lle prestou atención, é moi feble. En 2007 hai unha enorme crise que eu collo que supera a crise do ano 29, de 1929, e, por tanto, ese complexo agrícola industrial vai a padecer unha crise verdadeiramente brutal. Se sumamos todos estes efectos, temos a base da emigración. Ninguna destas circunstancias sae na prensa galega, é dicir, para a prensa galega o gran problema demográfico de Galiza non é a migración e os efectos desa migración, senón o avellentamento. O avellentamento, insisto, é o pozo de todos os males. Por que non se fala de migración? Bueno, podíamos dar moitas explicacións, podíamos facer unha idea conspiparanoica, non? De que nos agochan a realidade para... Eu creo que é porque é un tema complicado de falar de. Básicamente porque non é un elemento demográfico. Demográfico é a natalidade. Por que? Porque non nace. Demográfico é a mortalidade, porque un morre. Esos son elementos demográficos, pero a inmigración en si mesma non é unha variable demográfica. Non depende do nacemento, nin depende da morte. Depende das estruturas de dominación e de explotación ás que están sometidos os individuos, os galegos e as galegas, que están explotados, están sometidos a uns marcos específicos de dominación e de explotación e, por tanto, non atopan a posibilidade de desenvolver as súas propias vidas nunhas determinadas circunstancias económicas e sociais do país. Non poden desenvolver as súas vidas vitais, profesionais e familiares, porque se lles nega e entonces marcha. E claro, eu supoño que será moi difícil de explicar ás clases medias galegas este problema, como se, sobre todo as clases medias máis baixas, ainda que eu con as clases medias non estou moi de acordo, non creo que todo o mundo seña clases medias, hai moita clase media que foi ao Banco de Alimentos durante a pandemia, é un pouco unha ficción, pero bueno,
Insisto, como se lles explica, sobre todo as clases medias baixas, que os que apostaron por mandar os fillos á universidade, que fixeron ese esforzo, que os fillos e as fillas se lle licenciaron, se lle doutoraron, hoxe son emigrantes. Desto fala un recente libro que apareceu de María Alonso que se chama Migrantas, e é moi interesante de ler. Está editado por Xerais, non é que lle fago spoiler, por si teñen interés en velo, porque curiosamente todas as migrantas que saen aí, todas as mulleres que falan, son todas universitarias, son todas doctoras, a grande parte delas, e o máis fascinante de todas, son fillas de emigrantes, de pais que fixeron a posta de metelas na universidade para que poderan promocionarse socialmente, e as circunstancias fixeron, é dicir, as estructuras que existen impediron esa promoción social. Eu supoño que todos estes elementos pesan, non? Nese silencio que estas elites, non, galegas teñen ao redor da emigración. Non se fala dela no foro económico social, non se fala dela na prensa, non se fala deles en ningures, nin na radio, nin na televisión, simplemente silencio. Ahora é certo que históricamente, e xa estou rematando, se falamos de emigración non sempre as elites galegas estuveron caladas. As elites galegas non sempre estuveron caladas. Non o fixeron, por exemplo, cando comezou a primeira vaga migratoria de 1860 a 1930. Chegaron a fundar un xornal, El Faro de Vigo, en 1853. E detrás da fundación dese xornal atopamos os principais consignatarios vigueses que traballaban para compañías marítimas que estaban especializadas na exportación de man de obra galega cara ao exterior. E durante moitos anos o Faro de Vigo publicaba, alentaba, estimulaba a emigración. E de feito hai todo un segmento da sociedade galega que se chama burguesía emigracionista, que vive da riqueza que xenera a desgracia de terceiros. Aí non calaron. No caso da Galicia Noroeste foi distinto, porque, por exemplo, entre aproximadamente 1882, que cando se funda a Voz de Galicia, e 1910, aí houve... O xornal foi bastante crítico, unha cuestión tolerante, pero, bueno, bastante crítico en xeral ca emigración, ata 1910. En 1910, toda a prensa galega convirtese en decidida partidaria da emigración. Que é o que pasa co Correo Galego, ou coa Voz de Galicia? Pois que a Voz de Galicia, en 1910, convirtese en sociedade anónima, e entre os socios principais vamos a topar a toda unha serie de consignatarios locais que están ligados ás grandes compañías marítimas que están especializadas no traslado de migrantes galegas ao exterior. E, polo tanto, de repente, a Voz de Galicia pasa a ser e a defender, igual que estaba facendo o Faro de Vigo, igual que facían outras revistas e xornais da época, a emigración. E a presentan, igual que hoxe se nos presenta o turismo, igual que hoxe se nos presenta as eólicas, igual que hoxe se nos presentan os eucaliptos, como o futuro del país. La emigración é o futuro del país. É un dos principais piares da economía do país. Evidentemente para os que quedaban, e para os que iban a manexar os cartos dos emigrantes, non para os que marchaban. Iso é o que nunca se nos di de segunda volta. En paralelo a esa, digamos, a esa promoción social da emigración que se vai a partir de 1910, e xa vou rematando, pois a inteligencia galega, é dicir, os intelectuais da época, comezaron a decir que a emigración era algo que se producía libremente. Lembren o xornalista de 2009. Producíase libremente, estamos falando de finais do XIX. A emigración é un acto libre, é un dereito personal. É algo que se produce en un contexto de atraso económico. Igual que, se se dan conta, é o mesmo argumento. É un contexto de atraso económico. En realidade, autores como Alfredo Brañas, como Vales Faílde, como Eduardo Vicenti, como Ramón Castro, que son os que falan así, o que nos din é que a emigración é un mal necesario. Temos que facernos a ela. É que realmente, ademais, se produce libremente. Ninguén obriga a ninguén a emigrar. Pero eles non son radicais, eles non van a raíz do problema. Ser radical é ir a raíz do problema. A raíz do problema, e o que nunca van a falar, é que realmente a migración se produce no marco dunhas estruturas de explotación e de dominación que fan que os galegos non poidan vivir na súa terra e que, polo tanto, teñan que emigrar. De feito, nunca falan das elites, que son as principales beneficiarias dese principal piar da emigración do país que era, nestes intres, a emigración. E son estas elites as que de repente comezan a facer, para mí, un dos experimentos fascinantes, non, que se teñen dado en Galicia, que nos convirte en un pobo absolutamente europeo. Fan un exercicio de hexemonía cultural, é dicir, eles teñen unha visión concreta de clase do que é a emigración, e o que van a facer é socializada, é facer que todos vexamos a realidade dende esa perspectiva. E van a convertir o atraso e van a convertir a emigración en unha verdade científica. É dicir, e isto é moi doado, é dicir, eles collen a historia e din, bueno, vamos a facer estudios da migración. Primeiro, convertimos o atraso
en algo históricamente estructural. Somos un pobo atrasado no 20, somos un pobo atrasado no 19, somos un pobo atrasado no 18, somos un pobo atrasado, sempre fomos históricamente, estructuralmente un pobo atrasado. Por iso emigramos. Este é o xogo co que se vai a facer. E este é o xogo que, por exemplo, nosotros podemos atopar en 1960 na obra de Antonio Mejide Pardo, La emigración gallega interpeninsular, que se edita en 1960, pero os historiadores gustanos moito as datas. 1960 é un momento no que en España hai unha onda migratoria a Europa, é un momento no que se funda o Instituto Español de Emigración, é un momento de 20 a Alemania Pete, é un momento de Marisol cantando en Alemania os emigrantes españoles. Hai, por tanto, unha migración española moi forte, e os xerarcas do réximen, individuos como, por exemplo, Carmelo Viñas Meis, que era catedrático de Historia na Universidade de Madrid, que era director do Instituto Balmes de Socioloxía, defendían que a emigración era libre, que era un desexo dos individuos que ninguén lle obligaba, o que non nos iba a decir este xerarca do franquismo, este falangista, o que non nos vai a decir é que realmente a emigración en España en eses intres era causa da miseria económica, moral e política que arrastraba consigo a ditadura de Franco. A conversión non da emigración e do atraso en unha verdade científica así continúa e faise na universidade. Faise, por exemplo, no eido da historia económica nos anos 70, que a aparición da idea do atraso que se explica sobre a base de esas teorías que daquela época eran tremendamente progresistas, como era, por exemplo, a idea do colonialismo interno. Aí está a obra de Beira sobre, como se chama, el atraso económico de Galicia. Por eso a xente migra. Esa, desde o meu punto de vista, é a conversión de unha ideoloxía nunha verdade científica. Sí que pasando nos anos 80, cando, por exemplo, se fan investigación sobre a economía agrícola do século XIX e toda a obsesión é demostrar que a economía agrícola de Galicia era feudal, era minifundista, que os labregos estaban apegados á terra e, ademais, dábanlle por ter fillos e tiñan tantos fillos que todos estaban destinados á migración porque éramos un país atrasado. Se vos dan conta, sempre estamos empregando o mesmo argumento. Finais do XIX o mesmo argumento, comezos do XX o mesmo argumento, mediados do XX o mesmo argumento, finais do século XX o mesmo argumento e hoxe o mesmo argumento. Para un historiador, cando hai unha explicación que explica todo en distintos momentos, non vale para nada. É pura ideoloxía. É imposible que todo se explique por esa vía. E xa remato, é dicir, a instrumentalización da migración continúa na década de 1990 e durante boa parte do ano 2000. Xa digo, porque durante a presidencia de Manuel Fraga foi unha das cernas do proceso de autoidentificación. E houve todo un grupo da inteligencia galega que saiu da universidade, saiu da prensa, abogados, xornalistas, intelectuais, que participaron e que crearon esa idea de autoidentificación. Vamos ás datas, é o momento do voto emigrante. É o momento que nos di Anxo Luisílde do fraude da voto emigrante que garantía maiorías absolutas no Parlamento. Por tanto, a emigración tiña unha utilidade política. Era tan política a utilidade que tiña a emigración que a propia administración estimulaba o estudio histórico da emigración. E de repente, nos anos 90, nosotros atopamos que a propia administración está creando revistas para o estudo da emigración. Créase o arquivo da emigración, publicanse libros, monografías especializadas, concédense proxectos de investigación, financianse reunións científicas, financianse congresos nacionais e internacionais e todos tratan da emigración. Se se dan conta aí, en 1990-1995 publicanse máis traballos sobre a emigración que nos 100 anos anteriores. E isto para mí como universitario é terrible. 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 Dirán ustedes, ¿por qué lle pasou a ese rapaz? Oye, un aire. Non, é terrible. Porque ven a demostrar que a universidade non ten autonomía no eido científico. Ven a demostrar que os políticos son capaces de marcar o camiño da investigación ás ciencias humanas e ás ciencias sociais, tamén ás ciencias naturais. Pero iso é outro tema, non me toca. Pero son capaces de marcar. Donde está a autonomía? Cando de repente a universidade funciona como unha mera extensión da administración autonómica. Cando ponse ao servicio dos intereses dunha administración que necesitaba dotar de legitimidade e coherencia histórica, de actualidade e de modernidade a unha determinada política autonómica. Eu non a valoro, se é boa ou mala, pero este é o xogo. Por tanto, este é o gran problema, é dicir, rematada ese ciclo de poder do presidente Fraga, e cando de repente iniciase esa vaga migratoria, esa nova, a quinta, que se leva agora a máis de 300.000 homes e mulleres que están traballando fora deste país, e é cando comeza esa obsesión polo avellentamento que vai a ser un dos mantras da prensa e
dos medios, dos políticos, e da sociedade, e da idea que temos todos cando vamos a que nos falen do estado actual da emigración en Galicia. E agora sigue Antía, que vai a facer fantástico, porque completará estas explicacións pobres que lles dou web. Sí. Bueno, graciñas, Isidro. Que tal se escoita? Como vai este micro? Ben? Vale. Como? Sí, a mascarilla, o micro, todo é demasiado. Vou tentar tamén falar un bocadiño máis alto para que así, non? Pois dentro do que cabe compensemos os efectos que temos aquí aillantes. Bueno, pois grazas, Isidro, grazas tamén ao Ateneo, non? Polo convite a todas as persoas que estades hoxe aquí, que desde logo, bueno, estades facendo real, non? O de que a despoboación é un mito, porque está moi poboada, desde logo esta sala. Bueno, vamos a seguir un pouco e intentar ser relativamente breve, sobre todo para non comernos parte do debate, non? Que penso que é interesante e que ademais Isidro, bueno, pois trasladou bastantes cuestións que eu entendo que se cadra poden dar bastante xogo. Tócame a min engarzar un pouco, non? Coa última das vagas migratorias, a máis recente, a que a min me queda, digamos, pola miña propia disciplina de estudos máis cerca, non? Que a vaga que se inicia en 2008, pero penso que é necesario contextualizala, polo menos con un par de décadas antes. O que acontece coa emigración é que, en certo modo, veíamos, non, a partir do que el comenta, que efectivamente comeza a haber toda unha serie de producción académica ao respecto, pero, sin embargo, os movimentos migratorios non van a par. É dicir, durante os anos 80, a emigración desaparece demográficamente. Non é que non haxa emigración, non é que non haxa saídas aos estranxeiros, pero se reducen significativamente, non? Redúcense moito. E o que acontece é que o que decimos é que se invirten os fluxos migratorios. É dicir, progresivamente o que vai incrementando son tanto os fluxos de retorno de migrantes procedentes de distintos países do que foi a emigración americana, vamos a denominar así, e de retorno, sobre todo, este máis numeroso, da emigración europea, tanto por parte dos seus protagonistas como dos e das súas descendentes. É dicir, son retornos, podríamos decir, da primeira xeración e da segunda xeración, incluso da terceira en algún caso. Eso se produce durante os anos 80, prácticamente ata mediados dos 90, en que converxe con un segundo elemento de chegadas ao país, que é a inmigración estranxeira ou inmigración internacional, é dicir, aquela que en principio non ten moitos vínculos non coas previas vagas de emigración galega. Entre as dúas, suman un caudal de xente que compensa as saídas, que naquel momento estaban en niveis bastante baixos e que ademais temos certa tendencia a infrarregistrar. Entre outras cousas porque tampouco hai moita vontade de medir ben a emigración, porque non hai nada máis fácil, se se quere medir a emigración, que introducir unha pregunta nalgúna fonte estadística das que se fan periódicamente, non? Do número de persoas ausentes nos fogares. Eso é moi fácil e con eso se ten unha certa idea, non? Da emigración, pero nunca se quixo facer, pois polo tanto temos malos datos de emigración, non pasa nada. Bueno, en calquera caso, o que acontece nos 80 e ata mediados dos 90 é, en certo modo, a sustitución dos fluxos, non? A inversión do ciclo migratorio, que pasa a ser compensado polos fluxos de retorno e polos fluxos de inmigración. O que fai que, por primeira vez en moitas décadas de historia, a inmigración contribúa ao crecemento poboacional de Galicia. Decir, demográficamente somos un país que pola vía, digamos, vegetativa ou natural, por defuncións menos nacementos, perderíamos poboación, pero a chegada de persoas compensa. Xusto nun momento en que é onde máis se está investindo académicamente para estudar a emigración, co cal, en certo modo, tamén hai como un certo descompasamento, un certo non ir a par, non co que está acontecendo coa realidade migratoria. Pero, en calquera caso, a emigración como tal desaparece do foco, e o interese, por exemplo, a nivel de políticas públicas, céntrase na nova inmigración. Isto, en parte, é porque permite aliñar a Galicia con outros territorios do Estado que teñen bastante máis capacidade de atracción de inmigración estranxeira do que temos nós, do que temos actualmente e do que tuvemos desde mediados dos 90, e porque tamén permite un pouco a xestión de fondos europeos para políticas de integración, mediación intercultural, é dicir, toda unha panoplia, non, de políticas públicas que van destinadas á acollida desa poboación estranxeira e que, en certo modo, se replican, porque son bastante parecidas nuns en outros territorios do Estado. Entón, a chegada un pouco deste novo interese non público-político o terreo desplaza a atención da emigración. Pero ao mesmo tempo tamén permite
permite que ese mito do envellecemento demográfico ocupe un maior espacio na axenda mediática e un maior espacio na axenda política, non? Porque no momento en que se retrae a preocupación casi un pouco agónica, non, pola emigración en Galicia, digamos que o envellentamento pode cobrar protagonismo. En relación co envellentamento, e é certo que Isidro xa foi un pouco adiantando algunhas das cuestións, pero sí que quería un pouco matizar algunhas das posibles ideas preconcebidas que se cadra hai, non? Pois ou podemos ter un pouco na mente, non? A primeira é que non podemos renunciar ao envellentamento se queremos solucionar os dous grandes problemas que lle preocuparon a historia da humanidade. Se queremos que eses dous grandes problemas sigan mínimamente resoltos, agora vos digo cales son, temos que apandar co envellentamento. Isto quere decir que é irremediable, inexorable, inevitable e que está para quedarse. E cales son eses dous grandes retos que a historia da humanidade lle preocuparon durante décadas? A supervivencia e o control da natalidade. ¿Sí? O feito de que non teñamos que investir tendo tantos fillos, porque temos a seguridade de que os que temos nos van a sobrevivir, van a alcanzar edades adultas e probablemente cheguen a edades avanzadas, iso é unha revolución da que non somos capaces de ter conciencia. Non sei se as persoas, digamos, que tedes pois un pouco máis de perspectiva do número de fillos e fillas que tuveron as vosas nais, as vosas aboas, e de cantos eles quedaron polo camiño, sodes conscientes, non, desa necesidade que había de investir, pois porque non sabías se dos 7 que tiñas cantos te iban a sobrevivir. Polo tanto, esa necesidade de estar asustando, non, a reproducción, o nivel de mortalidade existente, que era realmente moi elevado, facía que non dominases os dous principais elementos, non? Nin a supervivencia das xeracións, nin a fecundidade que podías ter. Conseguimos domear a mortalidade, vivimos a idades moi avanzadas, e é un gran éxito social. E conseguimos ter os medios para os medios tecnolóxicos, pero tamén os medios sociais, non, para ter o control reproductivo do número de fillos que queremos ter e de candos queremos ter. A consecuencia diso é que aumentan as disfuncións porque vivimos cada máis idades e que disminuen os nacementos porque non necesitamos investir en ter tantos fillos porque van vivir ata máis idades, non? E polo tanto temos unha maior extensión das xeracións, por así decirlo. A consecuencia diso, o envellecemento da poboación é que non pode acontecer de outra maneira, é dicir, non hai sociedade que non pasara o que se coñece como réxime demográfico moderno que non estea avellentada. É imposible, é dicir, non cadran as contas. Polo tanto, ou asumimos que o avellentamento vai da par de algo que para nós, colectivamente, non, como comunidades humanas, non só a galega, todas, tuvemos grande interés en resolver, non, como foi a supervivencia e o control da descendencia, o control reproductivo. Se non asumimos que a consecuencia o prezo a pagar o avellentamento, estamos perdidas. A outra das cuestións ou das ideas preconcebidas é que supoño que igual o tedes na cabeza a idea de que o avellentamento é algo moi singular en Galicia, que Galicia é moito máis envellecida que outras partes do Estado, que é un país moito máis envellecido, pois se o comparamos con outros sitios de Europa, que hai algo de peculiar no que pasa aquí co avellentamento, pois tampouco, non? Non sei se tiñas por aí un gráfico ou quitases a presentación da proporción de persoas maiores con outros, anda por aí, mira que ben. Bueno, pois se vedes a proporción de persoas maiores comparadas con outros países, sí que é certo que en Galicia é lixeiramente superior, pero tampouco son as proporcións tan disparatadas, é dicir, todos os países desenvolvidos que lograron reducir significativamente a súa mortalidade e que lograron un control adecuado da súa descendencia e, polo tanto, a reducción do tamaño familiar, son países envellecidos. Que o que pasa? Que en ocasión, se iso se combina, como falaba antes Isidro, non, con un mecanismo que lle imprime intensidade, que acelera ou que incluso lle dá unha forma incipiente ese proceso de envellecemento, fai que a nosa proporción sexa algo maior, obviamente. É dicir, o único factor singular no noso envellecemento é a presencia de migración, que contribúe, digamos, de maneira indirecta, restando poboación nova e restando, digamos, potencial de fecundidade, vamos a decirlo así. Polo resto, non ten nada de particular. De feito, unha idea que vai un pouco asociada a isto é a vinculación do avellentamento con un certo menor dinamismo social e económico, non? Esa idea de que demanda o avellentamento da poboación ven unha certa decadencia económica, non sei se tamén vos sonará,
non? Ou tamén está un pouco por aí no ambiente. Bueno, iso tampouco é así, non? É dicir, se pensades nas rexións, lo que serían os landers máis dinámicos económicamente en Alemania, son tamén os máis envellecidos. Por lo tanto, non hai ningunha relación directa entre o nivel de envellecemento demográfico e o dinamismo social e económico dunha rexión ou un país. Non existe ningunha relación que o vincule directamente. Pero por que existe esa idea? É dicir, se esa idea está por aí, de onde procede? Non calé un pouco a súa raíz. Bueno, pois de onde procede, entre outras cousas, é xa pois do propio concepto de envellecemento, non? O propio concepto de envellecemento, alguén sabe de onde procede o concepto de envellecemento demográfico? Tedes así unha idea da historia do concepto? Bueno, pois vos la conto moi brevemente, antes de que me pase de tempo. Bueno, pois o concepto de envellecemento demográfico dos anos 40 aproximadamente. É dicir, de cando prácticamente ninguén falaba de envellecemento demográfico, desde logo non nos medios de comunicación, e tiña outras preocupacións. En fin, en ese momento, un demógrafo francés, que despois foi o fundador dunha das institucións máis reputadas, non, de estudos demográficos de Francia, o INED, o Instituto Nacional de Estudios Demográficos, bueno, pois este señor un pouco preocupado polos desastres, non, da Segunda Guerra Mundial que houbera en Francia, pois a mediados dos 40 dixo, mamma mía, que o que está pasando, que está incrementándose moitísimo, non, a proporción de persoas maiores sobre o conxunto de habitantes, e ademais, claro, con unhas xeracións novas tan reducidas, pois non vai haber maneira de reemplazalo, que o que está pasando é que a poboación está envellecendo. É dicir, o que fixo foi trasladar un proceso biolóxico individual, o de envellecer, que en eso estamos todas as persoas que estamos aquí, non, envellecendo a cada paso, isto sí que non, tamén é bastante irremisible, non? Bueno, pois el trasladou metafóricamente esa idea ás poboacións, pero é que as poboacións non lle saen arrugas, obviamente, porque as poboacións en sí non son algo orgánico, é algo colectivo, pero non son algo orgánico. Por lo tanto, o que fixe foi trasladar unha metáfora, non, ou intentar, digamos, facer un exercicio de símil entre os individuos e as poboacións, indicando pois que o aumento de persoas maiores pois ten algo que ver pois co envellecemento ou coa oxidación celular, casi por así decirlo, non? Que o que pasa? Que en ese símil, que desde logo é moi fructífero, non? Porque todo o mundo capta de que podeiro proceso simplemente coa palabra, desde logo unha idea brillante, pero en ese símil todas as connotacións negativas que ten cervello ou cervella, que son moitas, non? E quen as esteades vivindo, pois igual vos a desconta, non? Pois todas esas asociacións con decadencia, con lentitude, con falta de enerxía, con todo eso que socialmente e de maneira profundamente prexuizosa asociamos a vellez, se pasan para o avellentamento demográfico. E, por lo tanto, as sociedades envellecidas son sociedades decadentes, son sociedades lentas, pouco avanzadas, son sociedades, en definitiva, atrasadas. Pero o envellecemento demográfico, como concepto en sí, permite atar xa dunha maneira moi clara con esta idea do atraso da que nos falaba antes Isidro. É dicir, xa casi ten un pouco ese matiz incorporado polo propio termo. Bueno, en terceiro lugar, a difusión do temor polo envellecemento, a pesar de que vos diga que o concepto é máis ou menos dos anos 40, é relativamente recente. Probablemente a veces nos costa, cando algo está como moi presente, non así, pois, non sei, unha idea moi pervasiva nos medios de comunicación, parece que sempre estuvo aí, pero intentar pensar cal era o medo demográfico que tiñamos nos anos 80. Alguén se lembra? Que é o que nos preocupaba da poboación nos 80? O emprego? Sí, o emprego pode ser nos 76 ou unha crise de paro, pero demográficamente que é o que preocupaba? Ben, aquí non hai ninguén do resentido. Etiopía ten fame, moi mal organizado. A superpoboación, sí? O que nos preocupou durante os anos 70, 80 e case hasta principios dos 90 era precisamente todo o contrario, o que nos preocupa hoxe. A ninguén lle parece rechamante que o temor demográfico actual sexa casi a imaxe inversa do que existía nos anos 80. Nos anos 80 o medo que había, eu era bastante nova naquele momento, polo tanto a miña referencia musical e o que máis me axuda, non a poñerlle rostro, pero o que máis nos preocupaba nos anos 80 era que non houbera recursos para unha poboación que estaba medrando de maneira desbocada, particularmente en África. Non, aquilo era completamente desbocado. Bueno, pois a difusión tamén desa idea tan apocalíptica de superpoboación que transpira incluso a cultura popular, non, con ese estribillo dos resentidos, podemos decirlo así,
Bueno, pois esa difusión desa idea de superpoboación é tamén un medo demográfico apocalíptico que agora que temos 4 décadas non de ventaxa con respecto a cando se produciu, podemos decir que non é certo. Non houbo ningunha bomba de poboación, como nos venderon pois, no seu famoso estudo, non? O matrimonio Ehrlich, non existiu, a poboación non estourou, e non houve un problema de diferenciar recursos poboación que implicou o problema das grandes desigualdades sociais no mundo tuvo outra explicación, pero non a demográfica. O que sí que permitiu ese medo demográfico foi o desenvolvemento dunha das vagas de recortes e de axustes estructurais máis fortes que houve na historia da humanidade, é dicir, unha das grandes vagas de neoliberalismo, non, en moitos países do mundo, e incluso, pois, cousas bastante máis atroces, non, como procesos de esterilización forzosa, bueno, ten bastante tela que cortar, non, este do medo á poboación. En calquer caso, agora foi sustituído polo medo ao despoboamento, o medo ao envellecemento da poboación e o medo á caída da natalidade. Sobre despoboamento non vou falar, igual se cadra sae algo no debate, pero sobre caída da natalidade sí. Vale. Aí tedes a evolución do número de fillos ou fillas por muller nas columniñas azuis desde os anos 50 ata 2020 e a franxa vermella que se lee no eixo da dereita é a evolución da idade media maternidade. Bueno, realmente a gran reducción da fecundidade en Galicia, creo que xa adiantaba antes Isidro, non se produce durante a década dos 80, particularmente entre os anos 85 e ata principios deste século. En ese momento en que Galicia definitivamente abandona o modelo de dúas criaturas, non? E se consolida o modelo de unha criatura por muller, non? De un fillo e dunha filla por muller. E realmente, desde este século, honestamente, a fecundidade non se reduciu significativamente. Non vedes a columna. Aumentou ligeiramente, baixou, o que diríamos é que se mantivo. Non? De todos os xeitos, quen pretenda, con calquer tipo de medida, que esta situación se revirta é que non coñece o que se chama como inercia demográfica. Si durante 40 anos as mulleres estuveron reducindo a súa fecundidade, as que están en idade de procriar agora mesmo son poucas. Polo tanto, a non ser que incrementen dunha maneira, digamos, exagerada a súa intensidade de fecundidade, é dicir, o número de fillos que queren ter, pois non se vai a revertir significativamente este indicador. Por unha cuestión obvia, se as xeracións que poden telo de mulleres son máis pequenas, pois non hai moito máis que facer. Ademais de que se consolida un patrón, porque detrás disso tamén hai un cambio profundo dos modelos de familia que veñen atrás. E se consolida un patrón de que con un fillo, con unha filla, en xeral, chega. E por outra banda, claro, o problema é tamén un certo descompasamento entre as políticas demográficas e o que din as mulleres cando se lles pregunta, porque se lles pregunta, non moito, pero se lles pregunta. Digo non moito porque a última enquisa de fecundidade que temos é de 2018 e a anterior é do ano 99. Por lo tanto, a fecundidade preocupa, pero se se pode facer propaganda con ela. A hora de producir datos preocupa menos. Vale? A última enquisa de fecundidade que temos pon aí 2008, pero é 2018, é unha errata miña a hora de escribir. Bueno, se pregunta as mulleres polo tipo de incentivo a natalidade, esta verá a pregunta literal, que as mulleres galegas demandan. Bueno, pois por orde unha pregunta e resposta múltiple. Por orde, o que din é que os permisos de maternidade e paternidade duren máis, que haxa flexibilidade nos horarios de traballo, hai algunhas que din que non cree que a natalidade vai ser incentivada, polo tanto, a pregunta está mal formulada, non? O cal tamén é bastante curioso, non? Que a terceira opción con máis respostas. E logo as seguintes respostas son aquelas que van por unha prestación económica de distinto tipo, non? Polo tanto, o que resulta aquí interesante é que por unha banda está a promoción nun certo tipo de políticas demográficas, que son as que se veñen promovendo, vou intentar ser un pouco breve, non? Desde máis ou menos ano 2012 en Galicia a través do Plan de Dinamización Demográfica e posteriormente da Lei de Impulso Demográfico de Galicia, que son medidas profundamente natalistas, é dicir, que o que pretenden é revertir unha situación que non é reversible directamente, en lugar de atender o que din as persoas, é dicir, o que din as mulleres, que son as que finalmente teñen ou non os fillos e deciden cando ou non os queren ter.
Cando se pregunta ás mulleres galegas que tiveron menos fillos dos que querían ter polo principal motivo, o principal motivo son razóns laborais ou de conciliación, e en segundo lugar razóns económicas, logo están as que din que ainda teñen marxe, non? Que ainda queren ter máis fillos, e logo razóns de saúde ou outro tipo de razóns. Polo tanto, o problema da natalidade non é un problema directo de natalidade, senón que é un problema pois, do que son os problemas. Un problema social, ou un problema económico, ou un problema de igualdade, un problema de falta de conciliación, de corresponsabilidade, do que probablemente xa sabemos. E todo isto non é demográfico. Ten relación co demográfico, pero non é estrictamente demográfico. Bueno, que pasa entón coa migración mentras tanto? Bueno, pois coa migración pasa o seguinte. Entonces hai un gráfico da evolución das tasas de crecemento da poboación galega, o crecemento total, o vegetativo e o migratorio entre os anos 50 do pasado século e os anos 2020, que son os últimos datos que temos, e o que podedes ver é que en liñas xerais, no momento en que se consolida o proceso de envellecemento, o crecemento vegetativo comeza a ser negativo. Non se preocupen, pasan prácticamente todos os países desenvolvidos. As defuncións van a aumentar se temos máis longevidade, porque cada vez haberá máis persoas que alcancen idades avanzadas, e os nacementos probablemente se reduzan, porque as persoas poderán contraer non o seu tamaño familiar para axustarse o que realmente queren ter. Polo tanto, aí vamos a ter un crecemento vegetativo negativo, un pouco maior, un pouco menor, pero eso vai estar aí. Que pasa co saldo migratorio? É dicir, a diferencia entre as persoas que veñen aquí e as que marchan, non as que emigran, vale? Bueno, pois, en liñas xerais é negativo, pero comeza a ser positivo cando se produce esta inversión da que lles falaba nos anos 80 e ata mediados dos anos 90, pero volve a ser negativo no ano 2008. É dicir, a partir do ano 2008, un pouco neses 10 anos que acompañan aproximadamente non o proceso de recesión económica, volve a haber unha nova vaga migratoria, témola por aí, unha nova vaga migratoria que expulsa de Galicia a xente tanto a outras comunidades autónomas como ao estranxeiro, e que fai que a achega migratoria ou crecemento poboacional volva a ter números negativos. Os datos do ano 2020 parece que están corrixindo un pouco esa tendencia, pero a verdade é que o ano de pandemia a mí ainda me resulta bastante complicado de entender demográficamente, por servos honesta. En calquera caso, neste contexto demográfico, no que se está producindo unha nova vaga de migración desde a entrada de recesión económica no ano 2008, é o ano no que se producen dúas medidas legislativas en Galicia para intervir sobre a población. O Plan de Dinamización Demográfico de Galicia, onde está? Xa non sei onde o puxen. Nestas mans está o futuro de Galicia, porque son as dunha futura médica, ou as dun emprendedor, dun investigador, dun profesor ou dunha gandeira. Ter fillos é o maior reto persoal e colectivo dos galegos. Ser nai ou pai é escribir o futuro. Un futuro que se escribe con F de fillos. Viron esta publicidade? 2013-14, sonades? Bueno, pois aquí foi a principal... Aquí foi onde se meteron máis cartos dentro os consignados ao Plan de Dinamización Demográfico de Galicia. Vale, este tipo de campañas publicitarias. Digamos que a partida de propaganda foi a que máis levou dentro desta medida legislativa. Era ademais, me sirve moi ben porque é moi gráfico, non? Porque en certo modo plantea que o problema de Galicia é a natalidade directamente e que a solución é incentivala dunha maneira prácticamente directa, non? É casi conejil, podemos decirlo, dunha maneira moi bruta. Que o que pasa? Que Galicia estaba crecendo pola inmigración. Que o crecemento demográfico de Galicia só se explicaba en aquel momento porque estaba chegando xente. Se falaba deso no Plan de Dinamización Demográfica? No. Se falaba de migración? No. Estaban completamente ausentes. O único que se facía énfase era na natalidade. Vale. O ano pasado aprobamos unha nova medida legislativa, chamase LIDEGA, Lei de Impulso Demográfico de Galicia. Ten unha análise sociodemográfica algo máis refinada, bastante máis seria e bastante máis contrastada que o anterior Plan de Dinamización Demográfica de Galicia, que era casi escandaloso que omitise non a análise da participación migratoria no crecemento demográfico galego. En este caso sí que se aborda. Sin embargo, no conxunto de medidas que se destinan non aos distintos ámbitos demográficos, a parte que se dedica un pouco á migración,
se centra un pouco nas políticas que se están un pouco poñendo en boga agora mesmo, que é o que se chama retorno do talento, que é en incentivar o retorno a Galicia daquelas persoas desta nova vaga, da vaga que se foi coa crise, ¿sí? Pero daquelas máis cualificadas, é dicir, a idea dun retorno selectivo. Vamos a intentar traer de novo a terra aquelas persoas que, bueno, pues que se perderon e que eran entre as mellores formadas. De momento, os números cos que contan os distintos programas que se puxeron en marcha de retorno ao talento son máis ben modestos. Tampouco me vou a atrever a decir que non vai haber un gran retorno, pero o que sí sabemos por outros procesos históricos é que os incentivos ao retorno non só en ter moito funcionamento cando o que fallan son barreiras de carácter socioestructural, non para que as persoas atopen a súa vida e o seu emprego aquí. En calquera caso, bueno, esta é un pouco a historia que queríamos máis ou menos contar. Moitísimas gracias pola súa atención. A verdade é que penso que o máis interesante agora pode ser o debate. Pídolles disculpas por excedernos un pouquiño do tempo e moitas gracias. Bueno, pois moitísimas gracias tanto a Isidro como a Antía polas súas intervencións. Efectivamente, sobre todo, poñendo de manifesto a importancia da emigración na crisis, digamos, demográfica galega, bueno, abrindo unha serie de aspectos que hasta o momento non tiñamos reflexionado o suficiente, non? E que, de alguma maneira, pois, poden posibilitar un debate, preguntas e inquietudes de todos os que aquí estamos, non? Por lo tanto, queda aberta ahora o coloquio para que aquelas preguntas ou cuestións que se queran plantexar. Sí. Bueno, ante todo, perdón si é que teño, bueno, gracias. O mellor son un pouco crítica, pero realista, porque podo falar tristemente de emigración de moitas décadas e centos de anos atrás da familia, que me incumbe, e ao mellor estou un pouco máis crítica e sensible, porque é triste, moi triste, todo o mundo te diría aquí, sobre todo os políticos, e a xente, bueno, que podía crear emprego aquí, que fora onte ao aeroporto como fun eu para despedir ao fillo e a 10 sobrinhos que están en distintos lugares do mundo, máis 20 curmás máis que non puideron vir por distintas razóns, do COVID, da guerra, etc. Outros porque non teñen cartos para vir nin siquiera nas vacacións. E da miña familia, a miña bisaboa, a miña avoa, todos os meus tíos, meu pai, meus curmáns, meus sobrinhos, meu fillo, os que están nunha idade aínda, non? Pois virán para enterrarnos, porque tanto os meus tíos como avós, como bisavós, como a sogra, como os meus cuñados, viñeron para enterrarse aquí, despois de estar 40, 50 anos, 60 fora, tanto en América como en Europa. E estou falando de datos de 5 anos para aquí. Entonces, veronte, ás 10 da mañá, ás 9 da mañán, o aeroporto de Santiago, con aqueles rapaces novos como meu fillo, e máis novos todavía, coa súa maleta, marchando e a cara de tristeza, e as razóns polas que se iban obligados, realmente hai que ser de ferro para non chorar ou estar como estou eu hondo e a maioría dos pais que estaban ali. Hai que ser de ferro para neste país se nota que a xente que legisla non ten os fillos fora, e se os ten os tempos ben colocados en postos de responsabilidade nas institucións europeas, como me dicía o meu fillo cada vez que ven, e onte, mamá, nos accedemos ali, ele está en Alemania, concretamente en Múnich, e está ben, nos accedemos, mamá, para ser criados dos alemáns e como moito a postos de FP, tendo títulos universitarios, 3 másteres, e todos os títulos de aquí e de lá, de idiomas, de 4 e 5 idiomas. Como meu fillo, moitos dos que marchaban
E moitos compañeiros que antonte lle pedían, por favor, búscame un traballo. E así, sobra traballo en Múnich, sobra traballo en Alemania. O primeiro é que tes que saber o alemán de arriba a baixo, levar os títulos todos, como levamos nós de aquí, pero ali volver a facelos que non valen, máximo en Baviera, que hai que facer outros aparte, pero ao millor vas para cobrar 1.000 euros e a habitación che vale 600. E aguantar, que a donde fomos durante, leva 9 anos, a donde fomos, e vamos a ver os partidos, que é un gran hotel ali no centro de Múnich, conocedes, en Ledel, no mellor barrio, que el pode, decir, permitir o uso de vivir ali, porque nos ten a nós, outros non teñen esa posibilidad, o que ela decía antes, un pouco non nas condicións en que tal, dice sí, pero pensa que vas a vivir a unha hora traballando a menos 25 grados no almacén, non sabes alemán, para ganar 1.000 euros, e a habitación che vale 600 euros. E agora, cando foi do COVID, agora, nese hotel tan famoso e coñecido, onde íbamos e nos reunimos para ver os partidos e para vernos, non xente española que somente a maioría pois son de todo o mundo, o cartel que está ali posto, prohibido entrar españoles, e isto foi fai un mes, e a raíz do COVID, e noutros non nos deixan nin entrar, vale, e esta é a triste realidade. Entonces hai dous aspectos que eu quería non resaltar con que acabe de ela, que precisamente o gran cancro e a gran causa para min de aquí, é dicir, son o desmantelamento do que interesa dos sectores productivos de aquí, que deixen marchar emigrados a toda esta xente desde fai, non agora porque sexan universitarios, xa desde fai 40, 50 e 100 anos, e o acceso da muller ao traballo, pois claro que tuvo que influir na natalidade, pero é que a maioría están en paro. Entonces, e se están traballando dadas as condicións, os contratos precarios das mulleres, non só en Galicia, pero bueno, falamos de aquí, ahora, non poden permitirse o uso de ter fillos, porque nin si son contratos temporal, ganando moito menos que os homes. O primeiro que lle preguntan en calquer lugar e de Santiago e de calquer industria, se está solteira, casada, se pensa ter fillos. E nada, decía que grazas por poñer de carne, porque un dos problemas que sempre ten comunicar en demografía é precisamente que traer datos, non? E traer números agregados fai que en moitas ocasións se perda un pouco de perspectiva, non? E obviamente detrás de todas as historias da emigración hai dor, non? Porque en moitas ocasións hai decisións de partir que son tomadas en un contexto de oportunidades, digamos, favorable, que se pode decir, entre comillas, que foi unha decisión libre, pero na maior parte das ocasións as emigracións teñen un carácter de forzado polas circunstancias, non? Entón, é nese sentido, non, en que convén criticar, digamos, os marcos de oportunidade no que se producen os procesos migratorios, non? Que son marcos de constricción, máis que de oportunidades, por así decirlo. Non sei se queres achegar algo de reflexión. No, é dicir, que eu agradecer a súa reflexión e escoitaba falar e eu lembrábame digo a verdade, dúas cousas. Unha que como empecé a estudiar estes temas, que foi alá polo ano 2007, 2008, porque a min gustaba moito andar en coche por Galicia, por España, por Europa, prefiro o coche andar en avión. E unha serie de excursións que fixen pola zona da Costa da Morte, a min chamaba a atención que eu chegaba ás distintas vilas ás 12 da mañán e eu vía que ali non había, xa había xente maior, había nenos, pero non había mocidade. E eu son dunha zona de moitísima migración, son de Muros, e en Muros había moitísima migración, e en Muros a partir de comenzos do ano 2000 ou así, un pouco antes da crise, a xente empezaba a volver a zona de migración a Estados Unidos, e a xente empeza a marchar por Estados Unidos. E a xente que eu coñezo, que estudou comigo, preguntaballe que por que volvían, e dicían basicamente, Isidriño, aquí non hai traballo. Aquí non hai traballo, non mala hora volvín, tiña unha empresa de 15 traballadores, porque ademais, son xente moi emprendedora, é dicir, teña unha empresa en Estados Unidos ou en Nova York de 5, 10, 15, 20, marcho, aquí non me vale, mala hora volvín, o sea, marchaban botando peces. Esta foi a primeira vez que eu comecei a pensar de que aquí había algo raro cando todo o mundo falaba do ayuntamento e resulta que eu atopaba vellos, pero porque non había xente moza, non? E a segunda vez foi cando unha veciña
porque eu vivín en Bataminá, os dous traballan no mundo da sanidade, son médicos, e era curioso porque tiñan 3 fillos, os 3 fillos tiñan estudos, un era economista, outro era xeógrafo e outro era, non me acordo, enxeñeiro ou algo así. Pois un estaba en Londres, outro estaba en Mozambique e o terceiro estaba, non sei se en Canadá. Non? E entón falando con aí dixenlle, caramba, que sorte. Bueno, mala hora lle dixen que sorte, non? Porque entón contou unha verdadeira parte, digamos, negativa, non? Desde o seu punto de vista de esa sorte que todo o mundo decía, que sorte que tes os fillos polo mundo adiante, que van e veñen e tal e cual, e contou unhas condicións nas que e era verdadeiramente sorprendente, non? E aí cando empezas a atar cabos e dices, bueno, aquí algo está pasando, non? E realmente é a cara dura, non? Da realidade que vivimos. Sí. Máis preguntas, máis cuestións, por favor. ¿Qué perspectivas le veis vosotros de tomar el toro por los cuernos y llegar a soluciones que realmente puedan llegar a replantearse eso? Porque efectivamente, vamos, yo tengo un caso, es parecido al que contaste tú, tengo todos los hijos desperdigados por ahí. Pero quiero decir, realmente la estructura social gallega, industrial, permite en un momento determinado la captación de trabajo para todos estos jóvenes bien preparados, y sobre todo, ¿qué medidas se pueden tomar y quién las tiene que tomar para resolverlas? ¿Cuál es vuestra opinión al respecto? Bueno, é difícil achegar solucións, non? Se as tivésemos, pois xa era todo bastante máis sinxelo. A verdad que eu quería trasladar só dúas ideas sin dar unha resposta como moi directa a isto de dar solucións. A primeira é que eu creo que o problema, e de certo modo intentamos trasladar, o problema non é demográfico. O problema rara vez é demográfico. O problema será social, económico, será de outro nivel, pero é do nivel do que lle afecta ás persoas, que se traduce no demográfico, pero o que ten implicacións demográficas, pero plantear o problema exclusivamente no ámbito demográfico é profundamente perverso, porque entón enseguida se traslada a idea de que as mulleres somos as culpables porque non temos suficientes fillos, non? Ou de que emigramos máis, ou de que morremos cando non debemos, ou de que vivimos demasiado. Este tipo de discursos, non, que individualizan a responsabilidade e digamos, desproblematizan os elementos sociais e económicos das cuestións, son moi problemáticos. Entón, a máscara demográfica dos problemas é moi problemática, porque omite que os problemas son sociais, do que foron sempre, son sociais e económicos, teñen consecuencias demográficas e tamén teñen implicacións demográficas de partida, pero non son demográficos. A demografía en sí non é un problema, non é un problema, os problemas son os que teñen as persoas. Poboacións non teñen problemas, temos problemas as persoas. Esa é a perspectiva. É certo que tamén estou plantando unha maneira un pouco simplista, e obviamente é debatible, ahora mismo lle darán a palabra. A segunda das cuestións que quero trasladar en relación tamén co fenómeno da emigración é que estamos diante dun fenómeno que é bastante máis complexo, eu creo, que en previas vagas. Porque ao mesmo tempo que temos ou que teñen vostedes fillos e fillas cualificados que están partindo a Alemanha, a Reino Unido, a buscar un emprego porque aquí non o encontran, digamos, acorde coas expectativas para as que se formaron, obviamente, aquí están chegando mulleres colombianas a traballar tamén por unha miseria cuidando os nosos avós. Por lo tanto, é un fenómeno migratorio que antes non pasaba. Antes éramos un país de migración, pero aquí non viña ninguén. Agora mismo estamos demandando inmigrantes para certos ámbitos e sectores e enviando inmigrantes para outros. Por lo tanto, agora mismo o fenómeno migratorio require respostas bastante complexas e require ver que modelo de sociedade de benestar e en que sectores económicos non estamos investindo e que estamos deixando de lado. Por exemplo, creo que o sector do traballo de cuidados é un sector que ten que demandar moitísimo emprego e que ten moita perspectiva para crecer nos próximos anos. Entre outras cousas porque cada vez as mulleres temos menos disposición e menos disponibilidade para facelo. Non, polo tanto, aí hai un desaxuste, non, entre a demanda e a oferta, por así decirlo. Por tanto, é un sector que ten que medrar, sí ou sí, tanto nas súas partes cualificadas como nas súas partes menos cualificadas. Poñamos polo caso, e aí sí que hai moita poboación que se está empregando nese sector.
pero temos que ver as migracións dunha maneira un pouco máis integral e entender que ao mesmo tempo que estamos demandando poboación inmigrante e que a nosa poboación autóctona xa non quere ir aos barcos de alturas, que están as persoas caboverdianas, que están os indonesios, que están persoas de outras comunidades migrantes accedendo a eses empregos e que os nosos esquiladores son polacos. Os nosos esquiladores son polacos. E ao mesmo tempo estamos enviando pois, a xente a traballar a postos cualificados, aínda que sean condicións extremadamente precarias, a Múnich, a Londres ou onde sexa. Non, entón isto require reordenar a perspectiva. Eu teño unha... Bueno, eu concordo en parte ca idea da Antía, pero, bueno, introduciría algunhas matizacións das que xa temos falado outras veces. É certo, é dicir, para min o problema fundamental en sí mesmo non é de inmediato, non, un problema demográfico. O problema demográfico vese, eu teño unha perspectiva histórica, entón vexo en perspectiva histórica. E eu entendo que, por exemplo, cuestións como a migración, é dicir, a mí non me preocupa tanto o problema demográfico que xeneran, senón a falta de solucións. É dicir, se históricamente nosotros temos 3 grandes vagas migratorias e cada vaga migratoria se desencadea, basicamente, porque a sociedade galega está conformada con unha, digamos, ten unha articulación interna e ten uns mecanismos de poder que nosotros non queremos ver. Porque, por exemplo, eu son profesor de historia e eu cariño os meus alumnos, mira, é que na sociedade galega hai clases, e hai enfrentamentos de clase, e hai dominación e hai explotación, e a xente de repente quedase pensando e dime, aquí, en Galicia. É realmente fascinante. Eu sempre conto unha anécdota que é real, é dicir, eu fai uns anos dando clase de historia de Galicia eu explicaba os levantamentos obreiros que había en Ferrol a finais do século XVIII, pero decidín non chamar de Ferrol, decidín chamar Dublín, e contei o que pasaba en Ferrol, Dublín. E cando acabei os alumnos dixeronme, jo, que maravilla, que bonita é a historia de Irlanda. E cando lles contei que era Ferrol, non creían. Quero dicir, e é realmente fascinante. Bueno, tamén hai que ter en conta a extracción sociolóxica dos estudantes universitarios, dos segmentos sociais que proceden, porque eso de que estudia todo o mundo tampouco é certo. O sea, eso nin de broma, non? Nosotros temos unha mirada horizontal, pero se miramos por arriba hai pouco, pero por abaixo hai mundos e inframundos. Entonces, claro, para mí problemas como, por exemplo, demográficos, como os que xenera, por exemplo, a inmigración, como os que xenera o avellentamento, resolveríanse sobre a base de políticas económicas e de políticas sociais. De feito, por exemplo, cando nos falan da España baleirada, bueno, a España baleirada é un término moi bonito e do que queirades, pero hai unha cousa que se chama políticas territoriais. Se ti vives no rural, terás que ter auga, terás que ter medios, terás que ter wifi, terás que ter sanidade, terás que ter escolas, terás que ter... Eso chamase política territorial. Se ti non faz unha política territorial axeitada para a poboación rural, se ti non creas mecanismos de desenvolvemento agrario, se ti non pulas pola modernización do agro, se ti non levas adiante esas políticas, evidentemente a xente vai deixar o rural. A xente non é masoca. Digo eu, non? A xente non se vai a quedar ali sufrindo e defendendo a terra. É dicir, a xente o que busca é vivir, lóxicamente, non? Vivir en unhas condicións. Entonces, claro, como non se lles oferta eso, de repente ven alguén e che di, a España baleirada, a España baleirada, tal. Como se soluciona eso? Con política. Claro, cal é o problema? Que ninguén quer falar de política. Que claro, que logo todo o mundo ten unha visión da política, pero ese xa é outro debate. Pero o que está claro é que no caso, por exemplo, de Galicia, para min é moi rechamante que haxa unha grande vaga migratoria cada 30 anos dunha intensidade verdadeiramente brutal. Tamén é moi novedoso, por exemplo, que en esta última vaga migratoria entren e cambia a composición sociolóxica e atopemos a xente universitaria, quero dicir, son segmentos poboacionais, son fillos de xente que estaba facendo unha carreira de mobilidade social ascendente, a mesma que poden ter eu, pois a eles négase. Me explico? Entonces, o problema non é que se lles nega, é por qué, como, quen. Entonces, claro, aí é cando empezan as preguntas dos historiadores. As preguntas dos historiadores non son nada complicadas, son como e por qué. O cual, os científicos son... a xente que traballa en ciencias naturais ou en ciencias físicas os desconcerta moito, pero son preguntas moi simples que requieren respostas moi complexas. Entonces, como é posible que se repitan esas? O sea, como é posible que haxa unha minoría social que é capaz de crear un discurso que explica desde mediados do século XIX as vagas migratorias e durante casi 150 anos se veñen reproducindo sistemáticamente e o atopemos nos xornais. E nosotros lemos eso e decimos con toda a naturalidade, sí, somos atrasados, pero estou na miña casa, teño un mando, teño un acojo televisor,
teño vacacións pagadas, teño sanidade gratuita, teño... eu. E o resto? Claro, é dicir, na miña mirada horizontal digo, no, todo o mundo vive como yo. No. Todo el mundo va a la universidad. No. Todo el mundo va de vacaciones. No. E eu poño un exemplo, non me gusta recurrir así as anécdotas persoais, pero eu debín ser dos últimos que foi ao servicio militar. E eu entrei e dormíamos en un dormitorio colectivo 400 persoas. Universitarios éramos 3. E os que estaban ali conmigo non eran marcianos. Era xente de Marín, xente de Boimorto, xente de Lugo, xente de Ourense. Claro. Sí, ti querías falar? Me tenéis un poco desconcertado. O sea, he aprendido un montón del proceso histórico de la evolución de la demografía desde el punto de vista histórico, pero estoy un poco desconcertado con la negación que hacéis de la demografía, ¿no? Por lo menos no acabo de saber si tenemos un problema demográfico o no, ¿no? Con ese análisis que planteáis y que hacéis de que lo que nos está pasando le pasa a todo el mundo, ¿no? Y más o menos el crecimiento vegetativo negativo es una cosa inexorable y que existe en todos lados, y que la migración es evidentemente un elemento social característico de nuestra comunidad autónoma o de otras muchas regiones europeas. No acabo de entender si tenemos un problema o no, ¿sí? Un problema demográfico o no. Evidentemente tenemos un problema social, tenemos un problema de empleo, tenemos un problema de paro, tenemos un problema de economía menos desarrollada que en otros espacios y otros territorios, ¿no? Y yo creo que eso también tiene mucho que ver con no que tiene que ver con el tema demográfico, sino que la demografía tiene mucho que decir de todo esto, ¿no? Yo creo que la estructura de población, las características de los procesos migratorios de los que habéis hablado, ¿no? Tiene muchísimo que ver con la situación económica y con el desarrollo social y con los problemas económicos de Galicia, pero yo creo que el análisis demográfico también nos tiene que ayudar a entender de cuáles son las estrategias y las políticas que hay que hacer en cada momento y por qué, ¿no? Cuando se habla de la España vaciada, el término España vaciada es un término reivindicativo, ¿no? O sea, los que hablan de la España vaciada están reivindicando políticas territoriales y la plantean de esa manera, es decir, nos estamos quedando sin población porque no tenemos políticas adecuadas, ¿no? El hecho de tener una sociedad envejecida en Alemania seguramente no es lo mismo que tener una sociedad envejecida aquí, ¿no? Porque evidentemente una sociedad con un crecimiento vegetativo negativo pues es sin ser alarmista, sin plantearnos los mismos términos que en principios que en la década de los 90, pero evidentemente una sociedad envejecida es una sociedad envejecida y pobre, o una sociedad envejecida y menos desarrollada económicamente, es una sociedad menos sostenible, ¿no? Y es una sociedad que tiene más riesgos de empobrecer, ¿no? Sin ponerse dramático, simplemente por una pura cuestión de evolución económica, ¿no? Y eso por pura sostenibilidad, ¿no? ¿Cuál es el papel de la migración? Evidentemente en estos momentos sabemos cuál es el papel de la migración, ¿no? Y evidentemente las políticas que tenemos de atracción de migraciones no son más que vivimos en un país económicamente está mejor que los caboverdianos, ¿no? Y por tanto vienen aquí a progresar, ¿no? No tenemos políticas migratorias de captación de talento como se hablaba antes, ese tipo de cuestiones, porque tampoco tenemos una estructura económica capaz de hacer ese tipo de oferta, porque no somos capaces ni de ofertar empleo para nuestros titulares, ¿no? Y eso tiene mucho que ver con la demografía, ¿no? Bueno, ya no me enrollo más. Hace unos años, la pregunta es, ¿tenemos un problema demográfico o no? ¿Cómo, exactamente qué es un problema demográfico? ¿Cómo la demografía puede ayudar a entender las estrategias de intervención sobre la evolución social? Muchas gracias. ¿Queréis? Muy brevemente.
Muy brevemente. Bueno, habrá que... Te agradezco a pregunta, porque entendo que bueno, que puida resultar desconcertante e que, en certo modo, ás veces xogamos un pouco na intervención de Isidro como un pouco de cadra a provocación. Eu penso que o noso problema non é demográfico, porque a demografía, o noso problema é social ou económico. O noso problema pode ser o desemprego, a vulnerabilidade, a pobreza, o subemprego, o que queras. E iso ten unha traslación demográfica e tamén ten unhas implicacións, pero en sí a demografía non é un problema. As raíces do problema hai que buscalas en outros fenómenos, en outros ámbitos da realidade, e é aí onde hai que atacar, porque se se enfronta o problema a través da demografía, se erra. De feito, a experiencia histórica nos ten indicado que todas as políticas de poboación, todas, as que intentaron incrementar o número de fillos, as que intentaron reducir o número de fillos, as que intentaron reducir a ratio de dependencia, as que intentaron aumentar a inmigración, as que tiñan un obxectivo directamente demográfico e iban así, con orelleiras cara o social e económico, todas fracasaron. Todas. Por qué? Porque é cando tú intentas ver un problema desde a faciana, digamos, vou dicir, a máis superficial, é dicir, o demográfico é un ámbito casi puramente descriptivo, que te dice o conglomerado de decisións que tomou a xente en relación ás súas vidas reproductivas, pois as súas resolucións, digamos, non, de supervivencia e as decisións de entradas e saídas de poboación polas migracións. E te dice de maneira agregada o resultado de todo iso. Os determinantes económicos e sociais que están detrás destas liñas non se os di a demografía, e os tes que meter analizando outros ámbitos da realidade social. Polo tanto, cando unha quere facer, ou esa é a miña perspectiva, políticas de intervención pública, o que ten que decir é: temos un problema de conciliación, temos un problema de falta de servicios de cuidados, temos un problema de subemprego, non de poboación moi cualificada, e pois, bueno, temos un problema de, non sei, de pobreza, e sobre eso diseñemos políticas públicas, porque cando está demostrado, os países que teñen, a excepción de Irlanda, dentro da Unión Europea, os países nos que as mulleres teñen unha media máis alta de fillos, son os países máis igualitarios e con un estado de benestar máis forte. Por qué? Porque fixeron políticas natalistas porque creían que tiñan un problema demográfico? Non, porque creían que tiñan un problema de benestar e porque creían que tiñan un problema de igualdade. En canto se puxeron medidas para iso, as mulleres dixeron: bueno, pois o meu ideal de familia en estas circunstancias, pois vai ser ter dous. É dicir, se se poñen as medidas, a xente igual decide non emigrar, ou non ter que emigrar, ou decide ter pois maior descendencia, pois porque ten máis apoio do Estado, porque, é dicir, as consecuencias demográficas se ven, pero as medidas a intervir teñen que ser do ámbito estrictamente social e económico, porque os problemas son das persoas, e para mí o problema non é ter unha natalidade máis alta ou máis baixa, o problema é que haxa cantidade, digamos, de desexos reproductivos que se quedan no camiño. É dicir, a mí me parece estupendo que as persoas, e as mulleres en concreto, teñan o tamaño familiar que desexen ter, e que non sexan barreiras de tipo social ou económico as que yo limiten, por así decirlo. E o que me parecería estupendo sería que as persoas que non queren marchar do seu país non teñan que facelo porque non encontran un emprego digno, acorde coas súas expectativas de cualificación e acorde con determinados estándares. Eso é o que me parece razonable como pregunta de si temos un problema. O demográfico en sí me parece completamente secundario e me parece o resultado de todo isto, pero non me parece o meu algo. Eso é un pouco que estaba intentando transmitir. Bueno, ¿no? Sí. Non sei se... Eu moi breve. Unha breve... Sí, moi breve. A mí tamén eu escoito-te falar de se o demográfico sido non. Parece que ti queres como unha especie de útil ou entendes a demografía como un conxunto de, digamos, de receitas, no sentido... No, Perdón. cuál es la estructura de población que tengo, ¿no? Y por lo tanto, y relacionarlo después con los diferentes problemas que tengo, ¿no? Y cómo puedo intervenir. Evidentemente las soluciones perdona. económicas, sociales, políticas, no son demográficas. Pero la demografía ayuda a entender todo esto. Sí, axúdache a entender, pero tamén é certo que eu
Sí, pero o que tú estás vendo, digamos, é consecuencia de unhas decisións que estaban previamente e esas decisións non se producen, ti non decides ter un número de fillos en función do número de fillos que tes, non? Quero te dicir, para min que a xente emigre ou non emigre non é un problema demográfico, é un problema de carácter económico e social. Que haxa moito, que as mulleres teñan moitos ou poucos fillos non é un problema demográfico, é un problema de carácter económico. E poñoche un exemplo, cando a Xunta nas enquisas lle pregunta ás mulleres, dice, cantos fillos tes? E di, teño un. Cantos te gustaría ter? 2, 3. Por que non os tes? E que gana 800 euros. Está claro que se ti queres incrementar a natalidade, o que non tes que facer son políticas natalistas puras e simples, porque que non funcionan. Non funcionaron en Francia nos anos 30, non funcionaron en Alemania nos anos 40, non funcionaron en España nos anos 50, 60, 70, non funcionaron prácticamente ningún. É que non funcionan. Cando ti diseñas unhas políticas de intervención dos poderes públicos nos comportamentos demográficos, que ao final son comportamentos individuais, e de comportamentos ás veces íntimos, porque ao fin e ao cabo, ter un fillo ou non ter un fillo supón intervir na relación entre parellas. E claro, como intervés tú neso? Esa é a gran falacia das políticas de intervención que se diseñan desde o poder. Entón, para min, basicamente, o gran problema da demografía non é en si mesma, como di antía, a demografía, senón son as solucións. E as solucións eu entendo que non parten da demografía, parten das políticas públicas, parten das políticas económicas, parten das políticas sociais. Ti queres que as mulleres teñan fillos? Dalles emprego estable. Non lle deas o emprego, non lle degas empregos temporais, non lle degas, dalle posibilidades. Tú non queres emigración? Non traes eucalipto, non traes, non sei, imagínate, eólicas, non traes o que tú queiras, simplemente xenera un tecido productivo. É o caso, por exemplo, e poñía ese exemplo concreto, é o caso dos proxectos europeos. Cando te dan cartos en Europa, o que se di na base dos proxectos é estes cartos están destinados a creación dun tecido productivo sostible que cree emprego de calidade que potencie o futuro, que sirva como base para a creación de bla, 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 bla. Cando tú estás creando un paseo marítimo, cando ti estás facendo carreteras, cando ti estás facendo piscinas, esa é a política pública. Entón, o que non podes facer é usar eses, desde o meu punto de vista, usar eses cartos, eso é un problema de xestión pública. Eu podo che decir o que eu non faría, pero basicamente eses investimentos, esa política pública ben axeitada é a que vai a sementar a base para que as mulleres teñan os fillos que queren ter, que desde logo non vai a ser un, para que os nosos fillos e os nosos veciños deixen de emigrar e podan facer a súa vida aquí, como fan en outros moitos países europeos, e non pasa nada. Perfecto. A mí me parece que a tesis queda perfectamente exposta, me parece que tamén gracias pola vosa intervención, pero creo que efectivamente o tempo xa se nos foi e realmente agradecer tanto a Antía como Isidro a súa intervención e en nome do Ateneo vamos a facer un pequeno agasallo para que teñades un recordo, Isidro e Antía. Muchísimas gracias. E a su vez, pues, un libriño editado por Ateneo sobre o noso referente, un dos nosos referentes que é Isaac Díaz Paz.